Claro que un fulano que teña unha floristería dirá, aquí de Resaca non entra ninguén a comprar flores, non? Vou montar Bueno, outra sí, cousa. sí, sí. Bueno, salvo Pero bueno. aí tamén entra un pouco o tema da comunicación publicitaria na noite, quer dicir, ti si empezas a meter a idea de pues, temos que comprar máis flores, porque non se compran flores, sabes? E de Resaca, que a tontería Vaya, sí, se compras sí. flores para subir unha foto a Instagram de acordadesvos de onde comprei as flores. Entonces vai un pouco de eso tamén, de que segmentes un pouco a toda a publicidade, sobre todo o tema das redes e tal, a franja desde a 1 da noite ás 7, solo para impactar pues esa persona que mentre os colegas están jugando un piti, estamos falando en época sin COVID, ¿no? Claro. Entonces, jugando un piti y tal, mirar un móvil e que sea en plan de flores, van ver estes cando lle dijan que hai que comprar as flores, tal. Sabes, se comprar unha corona de flores para un colega, que sempre fai moito chiste, comprar unha corona de flores. Tus amigos non te olvidan. Chegar a casa dobladísimo, rascando a parede aí, os teus pais desayunando xa, e ti chegas a casa cunha corona de flores. Cunha corona de flores. Hostia, terás dado caso. Explicando iso. Ese, tío.